Agora gravo con novo micrófono inalámbrico, está aquí, a ver se escoita ben, iré probando. Creo que ten suficiente batería para funcionar. Igualmente, na caixiña teño cargando outro. Quise comprarme, que xa tiña moitos meses, bueno, tempo, incluso anos, de comprarme un con dous, así destes inalámbricos que non houberan máis accidentes co cable. Un con dous micros, por se acaso algunha vez, pois, alguén máis anima, ou eu me animo a facer contido con máis xente. Entón, chegoume de repente un paquete de Selecta. Sí que me avisaron onte que me iba a chegar un paquete ou que, se non avisaron de nada, porque normalmente avisan en plan, unha semana chegará este ou non sei que. Por o tamaño, imagino que será a tempada 4 de Sailor Moon, porque basicamente eu en Selecta non comprei nada máis. Tampouco teñe nada máis en galego, ou seja, ainda que estas tempadas xa nin está en galego. Así que vamos ver. É que ata fun ao meu cuarto a mirar cantas tempadas tiña de Sailor Moon porque ni me acordaba. Pero teño tres. O sea, teño a normal Sailor Moon R e S. Entón, esta ten que ser Super S. E xa faltaría esa última despois de case 2 anos. E xa teríamos todo Sailor Moon dos anos 90. Que, falando de Sailor Moon, de Crystal, ainda non vin a tempada eterna. Bueno, outra, eu non sei. É que xa non pago Netflix, estou moi descolocada. Pois... E cal é o regalo? É que, como non mandaron ningún correo, non sei nin que regalo trae, ni nada de nada. Vale. Isto que? Un invoice? Un albarán? Sí, Sailor Moon Super S, temporada 4, Blu-ray, pintaza, Sailor Moon. Como que pintaza? En fin, non teño nada. Vale. Vamos a ver, por exemplo, primeiro o gasallo. Como pega. 2 pins. Vale, si isto sí que avisa fai moito tempo, pero a caixa é terrible, isto vais a romper en nada. Bueno, esperan que cosa está medio desmontada. Ahora está ben encaixonada. Os pins son pins normais, bueno. É un pin destos que parece chapa, non estos como máis gordiños da Disney Store ou así. Non están mal. Isto tamén che digo, este tipo de caixa facía moitas décadas que non as vía. Isto cando che caía a chan, acabouse. De momento non son moi fan dos pins porque non teño onde poñelos. Tiña unha mochila Ita onde poñía os pins, pero rompeu e non comprei ninguén nada máis. Cando me rompa o bolso que máis uso así de bandoleira, comprarei un bolso Ita e así poderei volver a usar os pins todos. Vale, aquí temos a tempada Super S, que é unha tempada bastante interesante. É dicir, que ainda que teña que aturar a Chibiusa, creo que é unha das miñas das que máis me gustan, polo trío drag, transformistas, non sei como chamalo. A historia final entre o Pegaso e Chibiusa, bueno, ni tan mal. A Chibiusa é inaguantable. Aquí só ven castellano, catalán e xaponés. Os euskalofalantes e os galegos falantes que nos den polo cu. Con todo o que me está cobrando por facer estes DVDs, bueno, Blu-rays, podría ter a dignidade de contratar e facer o que non quixo facer a TVG, que foi dobrar o que falta. Vamos a ver ben como é esta tempada. Xa sabíamos que iba a tocar color Sailor Júpiter, pero aquí o temos. Estas cenefadas dos laciños de todas as tiñas nas outras, non me acordo, pero está ben bonito. Este ten un Blu-ray menos, porque os outros estaban en 5 Blu-rays, en este caso está en 4 Blu-rays. Como sempre, é verde, os detalles en rosa, brillante porque é a cor dos lazos da Sailor Júpiter.
Mirad, aquí temos a Chibiusa co Pegaso e aquí o meu trío favorito de mamarrachas, en que me encantan. Vamos a desplegar... que está completo. Todas as mamarrachas. Odio a esta señora. Que era Circoni, bueno, non a soporto. Temos aquí os 4 Blu-rays que como sempre estarán super duros de sacar. Sí, é que nin o vou intentar. Quero que só saquei o primeiro DVD, o Blu-ray, perdón, de todos, para ver, porque vi xa do capítulo 10, logo, en fin, cousas. Non intentei sacar ningún máis porque están tan apretados que tan me medo rompelo. Aparte gastei moitísimos cartos nisto, que xa nin se carto me custou, pero bastante, non quero que se me rompa. Vale, esta ilustración creo que é unha ilustración bastante clásica, teño visto moitas veces, creo que sí. Mirade. Esta tamén é super mítica, que teño fondo de pantalla do ordenador. Esta tamén creo que é un fondo de pantalla meu do ordenador. E logo temos aquí individuais, máis individuais, non sei por que non sae as External Sensei, que tamén sae esta tempada, non sei por que non temos debuxos deles. Estou pensando, non un pouco pederasta o Pegaso? Eu creo que sí, Estas tamén cántame, que técnicamente serían as futuras guardias da Chibiusa, aunque con eses pelos non sei como carallo van pelexar. E temos os individuais de Usagi e Chibiusa, pois veñen sendo de princesas. Bueno, este é un clásico, esta ilustración gusta moitísimo. Aquí temos as mamarrachas todas. Sailor Moon e os outros dous de fondo, que tamén é unha ilustración clasiquísima. Decir tamén, aparte, que este broche é dos que máis me gusta. Sabedes que o meu traxe de meus broches é todo favorito, é o primeiriño de todo, pareceme o máis bonito de todo, pero non está mal os traxes desta tempada. Logo xa de Terra xa me parece moito rizar o rizo en canto o deseño de vestiario, perdón. Entón, pero bueno, que está guai. Aparte, Sailor Moon Eternal non a vi moito, sei que ese Super S o vi moitísimas veces na televisión porque o vía en Antena 3. Bueno, pois aquí tedes. Que por certo, de Galicia, tanto repetir Evangelio en todas as merdas estas míticas, non vexo que se este repondo o Ninja Hattori ou Sailor Moon. Porque eu non o estou vendo. E nada, non ten moito máis que dicir, a ver cando chega xa a última tempada, xa remata todo isto despois de tantísimo tempo. Nada, bicos e apertas, veña, con Deus e pola sombra. Hasta logo.